Hizo una versión de género. Aparte de traducir una canción portuguesa para el gallego, ¡que no se puede hacer! A ver si coñecedes, creo que podemos cantar xuntos. Ornitorrinco é un animal das antípodas, e por iso é máis ben difícil que ti podas coñecer todas as súas características. Por iso mismo eu charvou a enumerar. Ornitorrinco suda leite polos pelos da barriga, dese xeito dalle os fillos de mamá. Ya sabe, ¿no? Y eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco, eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco, eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco, 5 por 5, 25 por el culo de la ornitorrinco xa moi son a súa familia. En a súa especie, ornitorrincos, ornitorrinquidae, xunto cos outros 4 tipos de equidad, é o único monotrema que se conserva na actualidade. É moito teñen flipado con el os científicos por ser ao mesmo tempo ave, reptil e mamífero. Tamén iso é mejor. Esa é a miña teoría. Venme a recitar a Marx en la barricada. A mí non me joda, lo único que me importa é que... ¡Hosto de mamá! ¡Dos pelos do ornitorrinco! ¡Gostamos de mamar! ¡Dos pelos do ornitorrinco! ¡Gostamos de mamar! ¡Son dos pelos do ornitorrinco! 5 por 3, 23, de la incomoda. Mira que somos bichos raros os seres humanos. O sea, hai unha raza que se chama o ser humano, sabes? Por encima de todos os planetas. E somos unha raza falsa, non? O sea, unha raza, por ejemplo, que... Vos mirastes alguna vez unha vaca torcerlle a cara a outra? Eu non. Mirastes alguna vez unha jaliña pedresa nun jaliñeiro marginada e peteirada por ser diferente? Bueno, eso sí. Eu teño unha teoría, é dicir, así como biológica de evolución. Eu creo que canto máis cobarde é o bicho, peor. Eu creo que o bicho máis cobarde somos nós, non? Quédame moi pouca fe no ser humano, pouquísima, algún así, porque, bueno, pero moi pouca. En que si me queda fe en as crías do ornitorrinco. Por qué? Porque José Lema, dos pelos do ornitorrinco, gostamos de mamar, dos pelos do ornitorrinco, gostamos de mamar, dos pelos do ornitorrinco, 5 por 5, 25, de la incomoda. Nada, esto foi un paréntesis. Vamos, bueno, explícanos a historia. Todo isto foi no pillando en Cash Converters de Galicia. A veces pues estuve moi enfermo aí o ano pasado e iba conducindo mirando para as cunetas, a ver se se podía aproveitar. Baixaba e pillaba cachos de lata, depois non sonaban guais. Bueno, entonces ao final acabei montado todo isto. Hai dúas maletas, esta está solo de apoio, pero aquí hai unha matrícula de coche que non se ve porque non se pode ver porque é ilegal. Depois aquí hai unha pandereta de chunga. Este é un cacharro que me deu a tía Ni. Esta que ten un sitio moi guai en Jontomar. Contei o que buscaba, non? Buscaba cosas que sonaran e tal, entendendo o seguir. Entón, traíame cada semana, di clase en Jontomar no pasado, cada semana traíame un jollón de rollos guai. E bueno, esto foi me dediquei no verán pasado a intentar aprender a facer guitarras. Esta guitarra é unha guitarra cijarreira, no seu idioma original sigue Pax Guitar, inventada polos negros do delta do Mississippi, non? 3 cordas, unha caixa de puros e un travesaño do que topasen por ali, non? O resto, cousiñas. Era bueno usar para cantar unha canción de dunha das tipas que máis admiro neste rollo da música, que se chama MIA, Miss in Action. Se fora gallega chamaríase Desaparecida en Combate. Nada, coincide que é filla de Arular, un xefe da
un dos xefes da guerrilla tamil. A guerrilla tamil está moi jodido, porque non só se enfronta a varios estados, sino que ademais intenta perrejar con 3 continentes. Está moi bien. De feito, é a única estrella do mundo que ten submarinos, non? Vai lá, esta canción seguro que a coñecedes. Se me cansas la frontera, te dio listos a joder. Debes por aquí, bajo chula para ti. Bajo ya todos los días, pero un poco día. Así se presentábamos.